Hola, boas tardes, chámome Tamara, son profe de inglés no CEI plurilingüe de Sigüeiro e hoxe veño a falarvos da nosa experiencia en proxectos e twinning. Antes de comezar coa presentación, gustaríame agradecerle a Saleta e a Diana do CAFI que me convidaran un ano máis a participar nestas xornadas de internacionalización. E sen máis, comezamos. O proxecto que aquí presento leva por título Apart But Together, separados pero xuntos, bueno, a colación da situación da pandemia que estamos a vivir e como e-twinning proporciona esa sensación de colaboración, de cooperación, de estar xuntos no, cando máis o necesitamos. De onde vimos? Presento vos o meu centro, o CEIP Plurilingüe de Sigüeiro, un centro de dúas liñas, aínda que actualmente contamos con tres grupos en cuarto de primaria e en sexto de primaria. Somos 356 alumnos e 32 mestres. Está situado na localidade de Sigüeiro, no concello de Oroso, un concello rural, pero moi próximo a Santiago. De feito, todas as nosas familias, ou prácticamente todas, traballan en Santiago, desprázanse a Santiago a diario. Pola nosa localidade transcorre o Camiño Inglés, polo que é frecuente ver peregrinos de diferentes nacionalidades, e últimamente recibimos alumnado inmigrante procedente, sobre todo, de Romanía, Latinoamérica ou África. Todo isto, pois, confírenos certa proxección internacional que non podemos desaproveitar. Cara onde miramos, o noso centro ven apostando pola innovación, dende hai varios cursos, somos centro Plan B, a biblioteca e o eixe vertebrador de todas as actividades, pero tamén apostamos pola educación digital con proxectos como Edisgal, robótica ou Club de Ciencia. Varias das liñas dos contratos programa que se solicitan están enfocadas tamén ás vocacións STEM. E outra liña de traballo é a liña das linguas. Somos centro plurilingüe, contamos con auxiliares de conversa, participamos en actividades de inmersión lingüística como a English Week, e participamos en proxectos europeos como os proxectos e-twinning, dos que imos a falar aquí. Así que vamos a falar da nosa experiencia e-twinning, unha experiencia breve, curta, tan só de tres cursos, pero moi intensa. Como comezamos? Os inicios foron mediante intercambio postal, dous centros de dous países diferentes, sobre todo de Reino Unido. Cada alumno ten o seu amigo por carta ou pen polo que lle escribe durante todo o curso. O segundo ano fomos un pouco máis alá, fomos cofundadores, xunto con Turquía, do proxecto Dance is Life, un proxecto sobre bailes tradicionais. Tamén participamos no proxecto Robots European Dance, cinco socios de tres países diferentes, Polonia, Grecia e España, sobre a programación de robots que bailaban danzas tradicionais. No noso caso, programamos en bots, do programa da Consellería de Introducción a Robótica, e fixemos que bailasen unha muiñeira. Con este proxecto obtivemos o selo de calidade nacional e europeo, o que nos dou un gran impulso para seguir traballando nestes proxectos. Así que, o terceiro curso, é dicir, o curso pasado, mergullámonos en dous novos proxectos, Around Europe with a Bot, un proxecto tamén de robótica, neste caso de escornabots e de deseño de taboleiros didácticos, con cinco socios de Malta, Portugal e España, e o proxecto European Postcards, un proxecto de intercambio postal con diferentes países de toda Europa. Estes dous proxectos quedaron inconclusos a raíz da declaración do estado de alarma o pasado mes de marzo. E agora chegamos a un novo curso, curso 2020-2021, no que todo cambiou. Comezamos un curso cheo de incertezas, de protocolos, de novas normas, mascarillas, distancia de seguridade, hixiene de mans, grupos de convivencia estable, ventilación de aulas, todo parecía que cambiaba, todos os proxectos se nos viñan abaixo, todos. Necesitábamos máis que nunca contacto, un contacto persoal, aínda que fose de xeito virtual. Necesitábamos sentir que pertencíamos a unha comunidade, necesitábamos cooperar, colaborar, facer traballos en grupo, en equipo, e necesitábamos comunicarnos. E todo isto proporcionábanolo e-twinning. Así que non o duvidamos, tivemos claro que tiñamos que continuar traballando en e-twinning. Porque
E Twinning sérvenos para ampliar os límites da aula. Non estamos traballando entre catro paredes, estamos traballando con moitos alumnos de moitos países diferentes. Ademais, sérvenos para probar novas ferramentas TIC, algo que nos ven moi ben en caso de un novo confinamento domiciliario. E sérvenos para seguir a promover a multiculturalidade tan necesaria nos últimos tempos. E Twinning é innovar, pero tamén é motivar e ilusionar nun momento no que necesitamos máis que nunca. Así que poñémonos mans á obra. Que alumnos e que motivación teñen? Vale, temos dous grupos de quinto de primaria, sen prácticamente experiencia de Twinning, si traballaron nos intercambios postais, pero non traballaron na plataforma Twin Space, non coñecen. E temos tres grupos de sexto de primaria expertos en e-twinning, foron os que levaron a cabo o proxecto Robots European Dance, cando estaban en cuarto de primaria, co cal se fixeron merecedores do selo de calidade. Coñecementos e equipamento tecnolóxico, non temos maior dificultade, xa que contamos con Edisgal, cada alumno ten o seu propio equipo. Edisgal e e-twinning son dous proxectos que combinan moi ben. En canto aos contidos curriculares que queremos traballar, non o temos moi claro, así como outros cursos tiñamos claro que queríamos traballar un proxecto sobre robótica ou sobre baile tradicional. Este curso só sabemos que queremos algo que se integre fácilmente no currículo e que en caso dun novo confinamento domiciliario nos permita seguir traballando dentro da casa. Así que nos poñemos a buscar socios en e-twinning live, en foros para colaborar. Vamos a poñer isto un poquinho máis para baixo. Aí. Pero non aparece nada que se adapte aos nosos intereses. Finalmente, pois, nun grupo de Facebook, en concreto, este grupo chamase e-twinning partner finding, pois aparece aí dúas opcións interesantes que son as que imos a comentar agora. A primeira delas chámase Languages for All, Linguas para Todos. É un proxecto sobre a diversidade lingüística europea, sobre as linguas maternas e tamén sobre as linguas estranxeiras. Nel participan 25 países e 56 socios. E, como objetivo final, propóñense a creación dun dicionario multilingüe. Parecenos moi interesante e aquí nos embarcamos co alumnado de sexto de primaria. Primeiras actividades que levamos a cabo en setembro. Bueno, os estudiantes preséntanse nun Padlet, tamén crean o seu perfil en Twin Space, cada un ten o seu perfil, e pasamos a deseñar o logo do proxecto e o póster do proxecto, actividades comuns, habituais e proxectos e Twinning. Para o Día Europeo das Linguas gravamos un pequeno vídeo, pois presentándonos na nosa lingua materna, tamén nunha lingua estranxeira, e editámolo neste vídeo colaborativo, que se temos un minutinho ao final da presentación, me gustaría ensinarvos, porque reflexa moi ben o espírito dos proxectos e Twinning e deste en concreto de idiomas para todos ou linguas para todos. En outubro comezamos o diccionario, neste caso con palabras e expresións relacionadas cos saúdos, cos encontros entre dúas persoas e creamos nubes de palabras con esas palabras. En novembro gravamos un pequeno roleplay na nosa lingua materna simulando un encontro casual entre dúas persoas que non se coñecen e despois reproducímolo tamén nunha lingua estranxeira. Tedes enlace de todos os vídeos aquí, vale? No vídeo ou senón no enlace. Vou ir un pouco rápido porque temos pouco tempo. Xa en decembro fixemos un intercambio de postais e traballamos o tema das tradicións de Nadal, de Ano Novo. Fixemos a primeira videoconferencia na que puidemos pues, compartir estas experiencias, estas tradicións e tamén cantar panxoliñas nas nosas linguas. En xaneiro traballamos a linguaxe de signos, investigamos sobre a lingua de signos galega, unha lingua que non está recoñecida, pero que sí que usa a comunidade de xordos galega, en que cada vez máis está en desuso, e aprendemos a decir, bueno, os días da semana, os meses, diferentes expresións de lingua de signos galega e española. Aquí botáronnos unha man as profes de PT e de AL. En febreiro traballamos a ciberseguridade aproveitando o Safer Internet Day. Fixemos unha videoconferencia onde puxemos en común diferentes consellos para navegar seguros por internet. Tamén aproveitamos para falar do entroido, coincidía co entroido. E traballamos o Día das Linguas Maternas mediante trabalinguas.
Dúas ferramentas clave neste proxecto son o foro e a sala de chat. O noso alumnado entra a Twin Space cando ten tempo, ou dentro das súas casas, ou dentro da aula, libremente, e pues, utiliza a sala de chat e o foro para comunicarse. No foro plantexámoslle diferentes preguntas relacionadas coas linguas. Queremos que reflexionen sobre cantas linguas poden falar ou cantas linguas están aprendendo, cal é a súa lingua favorita, cal creen que é a máis difícil de aprender, cal é a palabra máis longa na súa lingua, cal é a súa palabra favorita na lingua materna. Son conceptos metalingüísticos para que reflexionen, para que nos comenten as súas opinións. O segundo proxecto, que aparece tamén neste grupo de Facebook, é Web to English, un proxecto para utilizar ferramentas da web 2.0 de cara ao aprendizaxe de inglés, facilitando o aprendizaxe de inglés. Este proxecto adecuábase perfectamente aos meus grupos de quinto, grupos que non traballaran nunca con eTwinning e que tamén se estaban iniciando en Elisgal. 12 países e 24 socios forman este proxecto. O obxectivo final, bueno, hai diferentes obxectivos, que familiarizarse con diferentes ferramentas da web 2.0 para finalmente crear unha compilación de xogos ou actividades que nos poden resultar de interese na aula de inglés. Vale, aquí vou me deter un pouco máis nas ferramentas que empregamos nas diferentes actividades. Comezamos setembro ou outubro co deseño do logo e do póster, para iso utilizamos Canva, e para elexir o logo gañador utilizamos Menti, aplicación Menti para votar. Tamén fixamos un pequeno vídeo, editamos un vídeo con iMovie para o Día Europeo das Linguas. E a primeira actividade relacionada co inglés, digamos, foron estas Snap Words. Esta non foi unha actividade digital, foi unha actividade máis manual ou artística. Snap Words é esta combinación de palabras e debuxos que nos serve para aprender vocabulario dunha maneira sinxera. Neste caso, nos aplicámolo á temática do Halloween. En novembro, utilizamos a primeira aplicación, está aí detrás da miña imaxe, chamase EducaPlay. Con ela creamos os primeiros xogos, as primeiras actividades relacionadas cos países dos socios, e estreamos ese Digital Game Pool, que fixemos en formato Padlet, podes visitar aí, donde todos os socios fomos colgando as actividades e tamén fomos practicando e xogando os diferentes xogos. O 21 de novembro celébrase o World Hello Day, así que fixemos un vídeo novamente dicindo hola en diferentes linguas que compartimos cos socios. En decembro e xaneiro creamos este calendario colaborativo para desexar un feliz e saudable ano novo 2021, e traballamos os puzzles coa ferramenta Jigsaw Planet e tamén as aplicacións de tipo concurso, tipo pregunta de resposta múltiple, como Kahoot e Quizzes. En xaneiro e febreiro traballamos flashcards coa aplicación Quizlet e tamén Wordwall, vale? Aí traballamos vocabulario relacionado coas coleccións e coa cidade. Era vocabulario que íbamos traballando en función do que estábamos dando na materia de inglés. Tamén creamos un poema acróstico colaborativo coas letras do noso proxecto Web to English, a nosto bonus H, e creamos unha historia colaborativa en Story Jumper, tamén tedes o logo aí detrás da miña imaxe, que é esta que vedes aquí, que narra as aventuras de Elvin en Tuna viaxando polos diferentes países dos socios de proxecto. En concreto, comeza no noso país, visitando Santiago de Compostela, a catedral, comendo pulpo. Vale, en todos os proxectos de tuning, unha parte fundamental é a da difusión. Temos que difundir todo o que facemos. Eu sempre digo que nos coles facemos moitas actividades que non chegan á comunidade educativa. Entón, debemos difundir. Debemos difundir principalmente en TwinSpace, porque é a ferramenta que nos proporciona eTwinning, pero tamén na web do centro, para que chegue ás familias, á comunidade educativa, en redes sociais, nos en concreto temos un perfil en Twitter, outro en Instagram, blogs, tamén algúns países como Turquía, exixenlle aos mestres que creen blogs de cara a obter o selo de calidade, e se podemos sair en prensa, pois moito mellor. Nos este ano tivemos a oportunidade de sair nun artigo do Faro de Vigo, na sección Faro Educa. Implicación do profesorado e alumnado. Nos alumnado está moi motivado, e iso é debido a que o proxecto parte do profesorado de lingua estranxeira e inglés, pero nel colaboran outros profes como o profe de francés ou as profes de PT e AL.
Conta co apoio do equipo directivo, tamén dos diferentes equipos e departamentos do centro, o equipo de biblioteca, o equipo de dinamización da lingua galega ou o equipo TIC. Por iso o alumnado está moi motivado e moi implicado. En canto aos obstáculos ou dificultades que tivemos durante o proxecto, estas poden ser de carácter tecnolóxico ou organizativo. As dificultades de carácter tecnolóxico, pois basicamente, que servicio de videoconferencias utilizar, cada goberno financia aos seus centros educativos unha plataforma diferente, entón a veces resultábanos difícil ver que sistema usábamos, que servicio usábamos. En concreto usamos, varias veces fixemos las con Zoom, tamén fixemos con Google, con Adobe Connect. Entón, cando facíamos con Zoom, pois tiñamos que levar un equipo con sistema operativo Windows, xa que os equipos da maqueta bala non nos permitían conectarnos. Pero a situación ou a solución máis evidente é usar Adobe Connect, que é a propia plataforma de TwinSpace. Algúnas aplicacións que utilizamos exixíamos tamén ter unha conta de usuario para o alumnado, a cal non temos, entón solucionamos creando unha conta xenérica para a aula que empregaban todos os alumnos. E outras incidencias técnicas como fallos nos equipos, nas webcams, nos micros ou conexións á rede solucionábanse chamando a UAC ou o servicio premium de Edisgal. En canto aos obstáculos de carácter organizativo, foron máis relacionados coa coordinación. Somos un gran grupo de mestres, de alumnos, é difícil coordinarnos, sobre todo, poñer unha data para unha videoconferencia, un horario, a diferencia horaria é importante. Tampouco contamos todos cos mesmos medios, nos temos ordenadores a disposición do alumnado ás 24 horas, que os levan para casa, outros solamente dispoñen dunha hora semanal nunha aula de informática. Como solucionamos isto? Bueno, pois con moita comunicación, temos un grupo de WhatsApp onde nos escribimos prácticamente a diario, facemos reunións mensuais todas as profesoras ou profesores para coordinarnos. Outro obstáculo foi a falta de tempo, isto é temos unha media de 3 horas a semana de clase de inglés, co cal a veces non podemos facer todo o que nos exixe un proxecto e-twinning como estes, destas características tan ambicioso. E os espacios tampouco son a veces os máis adecuados, xa que estamos indo ás aulas ordinarias e non temos a aula física de inglés da que dispoñemos antes. Isto como solucionamos? Por repartindonos as tarefas, non todos facemos todo, un grupo fai unha cosa, outro grupo fai outra, e recorrendo a espacios virtuais, por exemplo, un simple tabuleiro de anuncios que antes tiñamos na aula físico, agora convertese nun tabuleiro virtual. Impacto e beneficios para o alumnado e o centro. Os beneficios para o alumnado son evidentes, en traballar en proxectos e twinning inciden todas as competencias clave, especialmente na competencia en comunicación lingüística e tamén na competencia digital, pero sen esquecernos das outras. E o impacto para o centro tamén é moi positivo, sobre todo a raíz da obtención do selo de calidade. Aquí vos deixo xa a ligazón aos dous proxectos, o TwinSpace, de Languages for All e de Web to English, tedes un perfil de visitante por se queredes botar unha ollada aos materiais que compartimos, a nosa páxina web, o perfil en Twitter, os blogs que crearon as compañeiras e o meu correo electrónico por se tedes algunha dúbida. Moitas grazas e xa para rematar, son 2 minutinhos nada máis, este vídeo que vos comentaba ao principio para que deixades o espírito dos proxectos e twinning. Hello from Georgia. Look at some minutes, I can't remember.